Alegría, tristeza, compaixón, son sentimentos como amor, definido como unha paixón entre dúas persoas. Pero tamén se pode amar a natureza, o mundo e outros seres. Personalmente amo a natureza e todo o que a rodea. Cando fai bo tempo, o día faise alegre, aínda que haxa pequenos problemas. Confeso que tamén amo a aldea, o lugar onde vivo, porque non hai cidade que a iguale. As árbores, toda a natureza, as casas, os animais. Tamén é importante a xente. Dou gracias porque vivimos en sociedade e sempre podemos interactuar con outras persoas. Rir, chorar, discutir. Gústame a aldea e desexo vivir nela, coas persoas que coñezo. Tamén é importante atopar outra persoa, máis íntima coa que compartir a vida. Ter fillos, educalos segundo os valores que se consideren en parella. Ter un traballo e unha boa perspectiva de vida. En resumo, parella, natureza e sociedade. O amor.